Nos somos una consecuencia de nos. Nestas máis de 300 pezas procedentes de 64 institucións culturais e coleccionistas privados, como refería a comisaria, están vivas. Aí están vivas as orixes culturais do que somos, da Galicia que somos. É ben certo, como se di na promoción desta exposición, que se trata de persoeiros que dan nome ás nosas rúas. Tamén dan alma á Galicia de hoxe. En medio de tempos convulsos, souberon salvagardar o carácter galego e facer o máis difícil que este carácter trascendera no tempo. Quen repase a historia do mundo, de Europa e de España, nese tempo de entreguerras, atopará xunto a grandes logros culturais radicalismos que desgarran os povos. A xeración nos, mailo todo, permanece fiel a ese galeguismo da concordia. Grazas. Grazas ao Cenáculo de Ourense, representado por Alfonso Vázquez Mochardín, e ese Cenáculo de Pontevedra, representado por Ana Acuña, e a importantísima colaboración da Diputación de Ourense. E gracias a ela damos continuidade a un ciclo de exposicións que iniciamos con Galicia, un relato no mundo.